Ten tan só 9 anos e xa pasou a historia da ximnasia artística galega. A coruñesa María Míguez proclamábase o pasado 12 de xullo en Zaragoza campeona de España nesta modalidade. Convertíase así na primeira galega que consegue este título despois dun campeonato no que arrasou tanto na xeral como en aparellos. Pensei, toma, porque todo o tempo que dediquei a ximnasia, aí está, os resultados. Foi toda unha sorpresa para os membros deste clube, o Ximnasia Tempo, con 17 anos de actividade incansable na promoción deste deporte na área metropolitana da Coruña. Conta con máis de 50 raparigas que dirixe persoalmente Celtia García, unha das gimnastas máis laureadas de Galicia. Este foi o seu campeonato, pois trouxéronse tamén unha medalla de bronce en chan. A verdade é que non o supe hasta o último momento, non? Porque, bueno, nos non queríamos que a nena vise as puntuacións, xa que, bueno, iban poñendo nos marcadores durante todas, cada vez que acababa o aparello poñían a nota, pero, bueno, eu non quería que la vise nada, porque, bueno, xa, se a puntúan mal, pois xa vai ir con outra expectativa, non, a outro aparello. Entón, eu non miraba nada, un pouco así de reollo, de vez en cando, pero, bueno, a verdade está que a final de competición non sabía como ía, xa eu mandei a túnel de saída ao desfile e xa me colei aí por entre os adestradores e cando vin primeira María Míguez, bueno, un subido a unha grada. Lo de tercera en suelo ya lo llevaba buscando desde hace tiempo, porque el año pasado quedé cuarta en el Campeonato de España en suelo tamén, y lo de María tamén foi unha sorpresa. Tampouco agardaban os seus pais que ven como a carreira de María vai en progresión ascendente. Ela lle encanta, é a súa vida. Descubreu este deporte e a súa vida. Estudia moito, porque xa sabe que se non estudia, pois non hai gimnasia, e daquelas forzas de no colegio tamén. Entón, pois a recompensa é doble. E que María conta cunhas condicións innatas para a gimnasia. Hai ano e medio que deixou a rítmica para dedicarse á artística. Era máis de forza, máis para mí, non a outra gimnasia. Nace también, porque en un año y medio tampoco puedes... Nadie, yo creo que en un año y medio logró ser campeona de España como ella. A mí, yo llevo 8 y conseguí un tercer puesto, ya me llegó, pero yo creo que ella por lo menos nació para ser gimnasta. En ano e medio converteuse en campeona galega, subcampeona no Internacional de Sevilla e finalmente campeona de España. Froito de 14 horas semanais de traballo xunto a esta adestradora e xuiz nacional de tan só 21 anos. E aparte da entrenadora é unha amiga. É o que me enseña todo. O regalo que me deron para ser campeona de España tamén é dela, porque é a que me... Sen ela non podía conseguir eso. É unha nena que eu creo que para a edad que ten é moi responsable, é moi inteligente, sabe moi ben o que quere, bueno, ela se pon obxectivos eu creo que diarios, non? A mí me chega ao adestramento, eu quero ganar a esa nena que vimos en Sevilla, e hasta que consigue non para. Unhas condicións e unha proxección que a levarán a bo seguro á Selección Nacional de Ximnasia. Din que son unha nena que fai as cousas fáciles, porque as cousas que fago non son fáciles, porque as fago fáciles. As posibilidades sempre están aí, non? Entón, María ten 9 anos, ainda ten que traballar moito. Bueno, os meus adestramentos teño que decir que están supervisados por Fillo Carballo, que é o seleccionador nacional, porque eu penso que é o mellor que me pode a mí corrixir, non? Todo, levar unha boa evolución da ximnasta. Considero que ele é o mellor e, bueno, vamos a traballar conxuntamente para que a ver se unha galega pode estar no equipo nacional. Eso é a largo plazo. Medio largo, non? Porque ainda é moi pequena, no cara nas queren hasta 14 anos, bueno, ela di 12, pero bueno, 12 é moi pequena, non sei, é unha situación difícil para os pais, sobre todo. Un proxecto a longo prazo, porque polo momento a maior preocupación para este equipo de ximnasia artística é atopar un lugar fixo para poder adestrar, para lograr que María e as súas compañeiras poidan desenvolver a súa carreira na Coruña. O que necesitamos é un sitio, porque aparatos, bueno, pouco a pouco se poden ir conseguindo, comprando, pero non tes un sitio para entrenar. De feito, o único que temos é aquí o INEF, que esperamos que dure, porque senón non sei que vamos a facer. De feito, este ano estuvimos baixando a entrenar abaixo a Madrid, porque aquí era imposible. Porque, claro, o INEF non é só noso, fan moitas cousas. E, bueno, pouco a pouco pelear, a ver se pode conseguir algo. E, por suposto, para que poida conseguir o seu soño. Estar interna en el caso. En Madrid, sí.
Está internado no CAR de Madrid, únicamente. Bueno, despois aí ir aos europeos, ás olimpiadas. When I